bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con José Crespo Iglesias, alcalde de Lalín. Moi bons días, alcalde. Hola, moi bons días. Bueno, José, primeiramente, dende a Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerlle a súa presenza hoxe aquí neste campeonato galego absoluto de clubs. Para min é unha honra estar en todos os campeonatos que se celebran no meu pobo. Lalín presumimos de ser un sitio hospitalario e tamén un cruce de camiños, porque aínda que somos da provincia de Pontevedra, estamos limitando cas outras 3 provincias galegas, polo tanto estamos aquí neste eixo de Galicia, no centro de Galicia, no quilómetro cero, como nos gusta chamarlle, e todo o que veña a Lalín é sempre benvido. E como digo, facemos gala de ser xente hospitalaria e cada vez que nos visita xente, para nós é unha honra. Polo tanto, ter este campeonato para os veciños de Lalín aquí, sin dúbida que é un honor. Totalmente, para nós é todo un placer poder traeros aquí o noso campeonato. Bueno, gustaríanos saber un pouquiño cales son as súas primeiras impresións sobre a realización do noso campeonato. Pois ben, eu vexo que está moi ben organizado, polo que me contou tanta concellera de deportes como os técnicos da casa, o que me comentan é que houve unha organización perfecta, porque ás veces pois hai eventos que son un pouco máis caóticos porque a organización pois ten algún fallo, pero non é o caso. Eu creo que a Federación, desde a Federación Galega de Karate, se fixeron as cousas ben e isto todo saleu sobre o previsto. Eu creo que poder gozar en Lalín deste evento, que ademais, agora na época do inverno, os de Lalín temos un pouco a ventaxa de ter unha gastronomía moi rica para o inverno, e que algúns que viñeron de fora, pois non para competir inmediatamente, pero si o día antes ou o día despois que poidan probar o cocido de Lalín, e se non os seus acompañantes, se non poden facer os deportistas, aínda que os deportistas o deixen para outro día, tamén nos damos a coñecer o pobo. Por lo tanto, nós estamos encantados de que estedes aquí e, sobre todo, que organicedes, vese, solamente basta botar unha ollada ao recinto para ver que hai unha perfecta organización e que está todo moi ben sincronizado e como debe ser, sobre todo en tema de artes marciais, que xa temos experiencia de outras especialidades, de outras disciplinas, e tamén a verdade é que os levades a palma, porque cando veñen outras disciplinas de outra materia que non teñen nada que ver con artes marciales, non está tan sincronizadas as cousas e non hai, digamos, non se vai tanto ao milímetro. Moitísimas gracias, José. Bueno, nos encantados de estar aquí tamén. A nosa federación apoia moitísimo aos nosos deportistas galegos que, bueno, cada ano superan o seu nivel, cada ano elevan o deporte galego ao máis alto nivel e, bueno, para nós é todo un orgullo poder amosalo hoxe aquí no seu concello. Pois para min, para nós tamén é unha satisfacción tervos aquí e facer de anfitriós, porque, sin dúbida, cada vez que o recinto Lalín Arena acolle un acontecemento e temos moitos ao longo do ano, para nós é un honor porque esta instalación no seu momento foi moi cuestionada, porque era unha instalación demasiado grande para Lalín, dicían algúns, e agora xa non nos está chegando a nada. Por lo tanto, ao final, os auguros que tiñan algúns dicindo que isto que iba a fundir ao Concello, o resultado final é xusto o contrario. Estamos moi orgullosos de teros aquí entre nós, espero que disfrutedes da vosa estancia e aquí, e sobre todo que cando alguén dos que veu por aquí, que non é sexa de Lalín, pase por Lalín, que diga, isto vin eu nunha boas instalacións competindo a nivel galego. Bueno, sen dúbida, compre salientar a gran afluencia de xente que está tendo Lalín, sobre todo nestes últimos tempos, non? Nesta época do ano, comezando pola Feira do Cocido do pasado 30 de xaneiro e, bueno, nesta fin de semana co famoso tamén Entroido de Lalín e, bueno, por suposto, co noso campeonato. Nós temos unha gastronomía moi rica, desde sempre levamos 58 anos promocionando o cocido. O cocido galego é un plato que hai en todo Galicia, en todo Galicia o fan ben, pero se cadra os que máis famas temos de facelo ben é Lalín. Hai outros sitios que fan ao mellor tamén como a nós, que vou dicir eu, porque ás veces dime, non, é o mellor cocido, home, eu non o sei, eu para min sí, pero eu non son imparcial. Pero o que sí é certo é que na parte de relato, si cocido é sinónimo de Lalín, e Lalín sinónimo de cocido. E nós aproveitamos eso moi ben durante o inverno para un turismo gastronómico, cultural, porque empezamos cas aldeas de Nadal a finales de novembro, principios de decembro, e cas aldeas de Nadal que este ano pasaron por aquí cerca de 70.000 persoas, logo xa empatamos cos preámbulos do cocido, a matanza do porco e todo o que ten que ver co preámbulo, as presentacións do evento, a feira do mel, logo a feira do cocido. Entón, pois todo o que os 6 meses de inverno
Lalín é un dos concellos que están de moda en Galicia porque estamos sempre con algún evento que ten que ver, ten carácter autonómico ou incluso nacional moitos deles. Por lo tanto, estas fechas, estas datas para nós son moi importantes. Sen ninguna dúbida, bueno, Lalín con toda a súa riqueza, con toda a súa diversidade de eventos, o que é totalmente innegable que é un lugar moi especial e que, bueno, despois deste campeonato, desta fin de semana de entroido e campeonato aquí en Lalín, de seguro que todos os nosos deportistas e as súas familias voltaremos de novo a visitalo. Pois iso é do que se trata, nós o que nos gusta é que cando ven aquí xente de fora, leva un bo sabor de boca, e o mellor pasa igual que aquí pasan dous camiños de Santiago, non son os camiños por antonomasia de Santiago, pero aquí pasa o camiño de inverno, que é unha variante do camiño francés, que cando fai moito frío e cando había moita neve en Piedrafita, pois metíanse por a zona de Monforte, o barco, por a ruta do Sil, por onde entraron os romanos, vamos. E ven ese camiño que chaman de camiño de inverno, e tamén unha variante da ruta da Plata, que é o camiño mozárabe ou sanabrés. E aquí xuntanse os dous, por lo tanto somos tamén un cruce de camiño de Santiago. Como por aquí moitas veces pasan os peregrinos e non lle dá tempo de comer un bo cocido, porque o cocido hai que encargalo para ben ser, pode haber cocido sin máis, pero para garantilo hai que encargalo, porque o cocido non é fast food, é slow food, é unha cousa con calma que hai que facelo ao xeito e polo tanto debes encargar. Pois hai peregrinos que chegan a Santiago e terminan de facer a súa ruta e voltan a Lalín a comer un cocido, porque pasaron por aquí a falarlle tamén do cocido e da hospitalidade de Lalín, que lles queda ganas. Desa do que se trata, que os que vides aquí de fora, pois vos queda un bo sabor de boca e algún día fagades un boratiño na vosa un espacio na vosa axenda para poder vir disfrutar aquí das nosas delicias gastronómicas, e se vos gusta a natureza, pois aquí co Monte Faro, o Monte Candán e o Monte do Carrio e Curríos Deza e Asneiro, aquí podense fazer unhas rutas fantásticas de mountain bike, de senderismo, a cabalo, en definitiva que todo aquel que lle teña un amor pola natureza e despois de pasear pola natureza lle guste encher o bandullo ben, sin dúbida Lalín é un dos sitios de unha referencia obligada. Totalmente, bueno, José, pois moitísimas grazas por acollernos tamén, porque na verdade notase a hospitalariedade deste lugar, da súa xente, despois de percibir esta enerxía tan máxica do seu concello, xa nos iremos con ganas de voltar moi pronto. Pois moi ben, o gallá así sexa, que iso desbenvidos cando que irades, estades agora aquí e cando que irades volver a fazer outro campeonato, teredes as portas abertas. Pois moitísimas grazas. Xa para finalizar, dende a nosa Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerlle tamén o seu maravilloso traballo como alcalde daqui do Concello de Lalín. Pois moitas gracias, é unha honra, porque os políticos non estamos no noso mellor momento, porque a política é moi criticada e esforzámonos, eu creo que de todos os colores políticos, por fazer as cousas o mellor posible. O que pasa que ás veces non saen, pero que xo agradezcan, pois dá gusto. Eu cando vexo este Lalín Arena con actividades que temos moitas solicitudes, e a moitas temos que dicirlle que non, porque hai overbooking, pois para mí é un motivo de satisfacción, porque no seu momento foi unha aposta importante. Nós somos un concello mediano, non podemos competir con ninguna cidade en presuposto, e ter unha instalación destas que nos la requiren para campeonatos como o voso é un motivo de satisfacción. É o mellor agradecemento que podemos ter, así que gracias a vos. Moitísimas grazas, dende logo é o primeiro campeonato da nosa federación aquí, pero esperemos que non sexa o último. Moitas grazas. Moitas gracias a vos e benvidos.